bo día aí a todos e a todas. Grazas por virdes a este espazo innovador dentro da Feira do Grelo, no que imos ter unha posibilidade de coñecer de primeira man por parte de xente que está directamente implicada co sector que hoxe imos abordar. De feito, contamos con Antonio Díaz, que é cociñero, creo que todos e todas coñecedes do seu bo facer nos fogóns. Eu podo dicirme tamén na verba, porque teño ocasión de falar con ele moitas veces, e así é, e nos vai explicar ben como se pode traballar na cociña con esas razas autóctonas. Tamén temos a Nisia Ares Vázquez, que é técnico da Federación de Razas Autóctonas Galegas, e temos a Alejandro Martínez Vélez, que é o xefe de sección da Oficina do Real de As Pontes. A intención é que mantiamos unha conversa fluida, que falemos de tema de actualidade que nos podan interesar, por tanto, sois absolutamente donos e señores da conversa. En calquera momento podedes tanto pedir a verba como facernos calquera consulta que seguramente eles sí saberán contestarnos, sin intereme a dar o paso. De calquera xeito, como introducción previa, imos comenzar polo apartado que non tiña preparado. Creo que empezamos con Antonio, non? Sí, Antonio é un vello conocido noso. Empezaches coas razas autóctonas xa en 2005, verdad? Sí, por aí, 2005, antes, non sei, por aí polo menos. En principio vamos a falar un pouco da Federación das Razas Autóctonas da comercialización e despois introducía el, pero por tempos, como despois Antonio ten que ir á cociña para a preparación dos pratos que nos ten preparados, vamos a falar un pouco dos pratos que hoxe se van a degustar. Hoxe vamos a ter, hoxe e mañá, hoxe a degustación é de 12:30 a 3 da tarde e mañá de 12 a 3 da tarde. E desta vez vas a facer ovos rotos de galiña de mos con chourizo de poldro de cabalo de pura raza galega e grelos do Eume, posta de cachena con crema de nabo e pataca, e burger de poldro de cabalo de pura raza galega con queixo afumado do emu e grelos. Dinos un pouquiño como pensaches os platos e como vas facer. Os platos están pensados para probar produto, para intentar que o produto fale, non é nada máis que o produto, non hai unha elaboración que mascare, nin breves, nin salsas, nin nada. Entonces, os ovos, unha calidad de ovo tremendo que temos na galiña de mos, e dan uns ovos rotos que pode haber mellor que uns ovos fritos, pois mellor que 2 ovos fritos só hai 3, e mellor que 3 hai 4, non hai moito máis. Entón van os ovos rotos e en este caso vai con un chourizo que é aquí unha novedade que presentamos en As Pontes este ano tamén, co tema de cabalo galego, que vai un chouriciño para darle ese puntiño tamén graso e ese punto de chourizo, e vai sobre un salteado de grelos. Os grelos son todos aquí, un produtor daqui do Eume, que é unha das cousas que intentamos sempre traer produto de proximidade, e, eu levo a palabra Eume sempre a onde vou, se non é mel, grelo, se non é grelo, é queixo, pero, intentamos sempre cociñar e levar os produtos do Eume, aí onde vamos. Neste caso, vai con grelo, porque estamos tamén na feira do grelo, e hai que ensalzar este produto que é un produto local e un produto que ten moitísimas posibilidades na cocina. A posta, chamamos de posta, un corte, van ir todas as pezas que vamos considerar de filetes, incluso vai ir lomo da cachena neste plato, vai un corte marcado para que se proba a carne, é dicir, vamos a marcar na prancha, un punto de cocción para que a xente poda degustar, que é algo que falamos moitas veces nas degustacións, é difícil dar un corto momento, porque claro, vas a facer o mellor 700 ou 600 ou 500 e é complicado facer algo que cociñes no momento, non? Normalmente sí que nos liamos con unha burger, que sería o seguinte paso, pero o tema de facer un corte é un pouco máis complexo. Hoxe vamos a intentar que saia ben, vamos a ver que pasa, pero é a forma de probar tamén a carne sin ser un guisado, nin un estofado, nin ninguna elaboración un pouco máis tal, senón probar só o que é a propia carne. Van, como vos digo, unha canal inteira e van todos os cortes que se poden facer en punto de cocción da propia canal. E vai, sin máis, prancha, un poquinho de sal en escamas e sobre unha cremiña de nabo e de pataca. Quixemos poñer un pouco o tema do nabo, porque sí que é curioso, sabedes que o tema do grelo a nivel nacional, incluso podemos dicir casi a nivel de Europa, o grelo non se consume, nós somos casi os únicos que consumimos o
o que é o verde, o que é o grelo, que, bueno, Brasica rapa, que aquí en Galicia temos dúas variedades de brasicas, as de Santiago máis as da zona de Lugo, o nabo de Lugo, que aquí é a variedade que plantamos nesta zona basicamente. Consumimos o que é a folla, pero non consumimos o que é o tubérculo que está en baixo, non? É curioso porque no resto de España é ao revés, non? Sí que en Europa os italianos tamén consumen as brasicas e curiosamente tamén na zona de Asia tamén consumen o que é a folla, pero no resto é o gran desconocido. De feito é complicado conseguir grelos fora do que é o noso ámbito. Aquí, vamos dicir no oeste. Pois hoxe vai unha cremiña, bueno, o nabo, para quen non comeu nunca nabo, é un tubérculo parecido a pataca, pero un poquinho máis dulzón. Entón, esa crema queda como un poquinho máis dulzona, vale? Non ten un sabor así super, por así decirlo, pronunciado, pero é un toque así un pouco máis dulzón que se nota un poquinho na crema. Pois vai a posta, marcada na plancha e na máis, para degustar o que é a carne. E por último, que é un clásico de casi todas as degustacións, facer unha hamburguesa, que nós deso, bueno, un poquinho sabemos, porque levamos, xa non sei, os anos que levamos co concepto de hamburguesas, e neste caso, pois tamén, pura raza galega, de cabalo de pura raza galega, e nada, na elaboración, pois non hai gran cousa, é dicir, veu un potro espectacular, e é unha carne espectacular, hai xente que hasta que a proba non, pero hai que probarla, porque vai desalucinar, ten unha grasa e unha integración que vai estar brutal de sabor. E non ten nada, un poquinho de pimentas, especias, allo, perixel e marcar na plancha, e iso sí, vai tamén con produto local. Neste caso, con un queixo de queixerías do Eume, da Faíra, aquí do Concello das Pontes tamén, e tamén con un salterio de grelos. Vedes que vai todo pensado en, bueno, produto local con as nosas razas autóctonas, como non pode ser de outra forma. E tedes a food truck, Aí está. o co equipo que tes ali xa funcionando. Está o equipo aí. Eu estou aquí, como sempre. Eu falo máis do que trabalho, pero bueno, hai o equipo aí, levo un montón de tempo, bueno, agora falo un poquinho deso, e están aí xa preelaborando e preparando todo para que a degustación saia como ten que salir. Esperemos que sí, vádelo probar despois. Moi ben, pois si queres agora nos presentas un pouco a túa trayectoria. Sí, bueno, nos empezamos, pois eso, nas autóctonas empezamos alá polos 2005, 2004, debo de ser, e empezamos aí, bueno, aí estaba un pouco máis novo, moito máis novo, bueno, prefiro non mirar a foto, pero sí que bastantes anos traballando que as autóctonas, empezamos con Cachena, bueno, Cachena, Porco Celta, Galiña de Mos, facendo xornadas e demais aí no que era o restaurante que tiñamos nas Fragas do Eume, que pechamos agora en pandemia. E aí empezamos a facer xornadas, empezamos un pouquiño a nosa trayectoria de Casa Autóctonas. Xa aí tiñamos claro que era un portal de benvida a un montón de xente que viña a visitarnos no Eume e había que traballar produto local e a parte produto local, pois que a xente identificara pois, as nosas razas e que identificara digamos, o potencial que temos gastronómico que en Galicia non acabamos de creer, parece que pouco a pouco, pero era un problema que antes tiñamos os cociñeiros, que vías grandes cociñeiros, pero que vivían nas espaldas do que había, non? E gracias ao traballo de moita xente parece que isto se vai revertendo e os cociñeiros empezan a mirar un pouco para dentro, non? Teño anécdotas de fai 20 anos falar de xente de Cachena e non saber o que era unha Cachena. Ahora, pois, gracias ao traballo da Federación, o gran traballo da Federación Galega e de todos os implicados, gandeiros e demais, pois estamos na boca da xente. E a xente, cando proba o produto, se dá conta de que é un produto dunha calidad extensa. Bueno, que fixemos? Fixemos un montón de cousas. Empezamos con xornadas de Cachena no Eume, onde involucramos un montón de restaurantes aquí, tanto de As Pontes, da zona de Cabanas, Ponte de Eume, bueno, a Capela incluso, todos esos concellos da comarca estábamos involucrados e empezamos con as xornadas gastronómicas da Cachena, que despois xa derivou en máis historias, porque isto como todo empezas e darle continuidade, pois ten o recorrido que ten, pero bueno, chegamos a facer 6 xornadas, creo, de razas autóctonas nas cales aparte facíamos unha presentación e na presentación nas Fragas do Eume tamén sempre acompañábamos de produtores locales
e de experiencias gastronómicas que nos rodeaban no contorno, para poñer en valor eses produtos. Pois, por exemplo, sin ir máis longe, un ano que estuvo aquí a Casa Mamel, que está aquí representada por Manuel, e na presentación tocamos tamén o produto, tocamos distintos produtos locales, non? Fixemos incluso feiras medievales, o tema da cachela, que aí foi digamos onde empezamos a facer as hamburguesas, porque estábamos empezando a facer platos moi distintos nos restaurantes, algo un pouco máis elaborado, pero claro, había que picar algo de carne, porque hai carne que non vas a facer estofados todo o tempo, e se nos surxeu, por que non facemos unha hamburguesa, pero unha hamburguesa algo distinta? Non vamos a facer unha hamburguesa, digamos, como que estaba de moda naquele momento, vamos a intentar que teña protagonismo a carne, que sepa, e como temos un produto fenomenal, pois intentábamos eso. Empezamos nas medievales así de broma, pero bueno, aquilo era unha locura. Empezamos nunha feira con 2 canales, 3 canales, bueno, Sao Miguel, ao final aquilo era unha locura, e dixemos así, oye, poñemos freno a isto, ou non sabemos onde pode chegar, porque aquilo era unha locura. Fixemos varias, fixemos Pontedeume, Betanzos, fixemos varias das feiras coas razas autóctonas, e verdad que con un resultado tremendo. Tamén fixerades na Escola de Hostelería cursos de despece con Constantino do CETECA, tamén fora eu e... Sí, que era básico. Nos considerábamos daquela que era básico que non só tuveramos unha degustación de produto, sino rodeado, non? E que tamén os empresarios, en este caso a hostelería, que presentaban as xornadas e demais, que puderan acceder a facer un despiece, a entender un poquinho máis a carne, que non eso de descolgas o teléfono, chamas ao carniceiro, mándame piezas de... Vale, pois en este caso se fixo, gracias á colaboración de Boaga e o Centro Tecnolóxico da Carne, tamén se fixeron os despieces, unhas formacións para que a xente entender un poquinho que é unha canal e como se pode tratar. A verdade que tuveran un montón de éxito tamén esas formacións e, bueno, aí está, hai xente que ainda sigue pensando que podemos retomar o tema das xornadas, e agora teño algo máis difícil, pero sí que hai algún dos empresarios que estaban que todos os anos me falan, aquilo estaba moi guai, a verdade que durou 6 anos, pero como todo, pois acaba tendo un trayecto máis corto, non? Bien, despois tamén hai o Tapirrazas. O Tapirrazas é unha oportunidade que nos deu a Federación de cociñar todas as razas autóctonas galegas nun evento en Sillena, e para min, eu sempre digo, vou máis contento cun neno pequeno, porque tocas produto, falas cos produtores, aprendes dos produtores, é algo tremendo desde o punto de vista noso de formación. Incluso o equipo que fala directamente co propietario do animal, co gandeiro, fala coa federación, para nós significa unha alimentación tremenda cada ano, e moitas veces eu conto as cousas, pero non o mesmo que conte o equipo, que o propio equipo fale cos produtores e os gandeiros, que proben o produto. Nos ali cociñamos todas as razas autóctonas e temos opinión de primeira man do que hai e de como se produce o produto, non? Que é moi importante, non sei as edicións que levamos, non son máis. Pois eu creo que desde a Federación empezara o primeiro ano coa Escola de Hostelería de Vilamarín, que fora no ano 2012, creo recordar, e tú creo que xa empezaches con nós no 2013. Xa famos os cantos anos. Xa levamos anos. Non hai foto, mellor. Bueno, igual sí, non sei que hai foto. Creo que sí que hai foto, sí que hai foto do equipo. Sí que hai. Sí que hai foto, hai foto aí, sí. Sí, aí está parte do equipo que están todos. Bueno, Roy acaba de montar negocio, está ese un dos equipos que íbamos aí, que casi o mismo todos os anos. Eu a verdade que teño bastante sorte, debo ser moi malo porque o equipo aguanta son estes anos, pero bueno, sí que é verdade. E aí facíamos o concepto que vos decía, tocar todas as razas, non? Isto é os platos dun día, son mini tapas, que o concepto inventado por Boaga funciona moi ben, cada ano máis, e o que facemos é, cada día hai 4 platos distintos de 4 razas distintas. Entón son 4 días de feira, entón 4 platos cada día, e para nós supón, pois, olha, tamén logísticamente e a hora de organizar, pois, un reto cada ano. Que pasa? Cada vez o levamos mellor porque xa levamos anos,
e cada vez é máis, para nós, un pouco máis fluido, non? Ao principio sempre non sabes como van os temas e eu non sei, este ano pasamos de 1200 degustacións. Sí, depende dos anos, pero porque nunca se sabes, si, dependendo do tempo, en si llega, si fai moi bo tempo, a xente casualmente sí que ven a feira e ao mellor si fai mal tempo non tanto, entonces ou ao revés, nunca se sabe. A verdade que sí, a feira é brutal, tamén o mismo, están os stands dos produtores que se queren poñer ali, e entón tamén é importante que aparte de que se fale das razas e demais, que a xente as pode degustar, que as pode probar, que poda comprobar de primeira má que o produto ten unha calidade excelsa e o mesmo, estás aí ao lado do produtor, podes ver como aquí tamén, non? Podes ver o gando, podes falar cos produtores e podes a vez degustar, é dicir, pechamos o círculo no mesmo sitio e para min eu creo que é algo fundamental. De feito, ten un éxito brutal cada ano e bueno, por eso se repite. Eu quería posteriormente dirixir un coloquio para que todas terminades, se te parece seguimos con él, todos entonces, Antonio, recordar que eu hai 2 décadas que foi a un sitio onde facían a demostración da galeña de Mos, non se venía que estía a galeña de Mos. A partir daquela apareceron coas cachenas, logo apareceron os cabalos galegos. Nun principio había que pensaba que era casi como unha moda, sobre todo con aquel can de palleiro. Creo que foi difícil demostrar que isto vai máis sobre unha moda, non? Sí, a mellor sí. A ver, aquí fluye todo, pero hai un traballo detrás moi potente. É dicir, as modas surxen, pasan e demais. Cando hai un concepto realmente válido detrás, despois xente que traballa, tanto os produtores, vendeiros, como a federación, que o traballo é brutal e hai xente que é apasionada polo que fai, porque sabe que o que ten detrás non é a moda, sabe que o que ten detrás ten un potencial tremendo. Eu teño discutido isto con cociñeiros e digo, pero como tes Black Angus na carta, por Dios? E dixo, no, porque me sirven bien e tal. Pero tú, no, probé. Pero proba. E cando probes falamos. E é algo moi sincero, é dicir, probar e comparar. E o noso produto ten, a ver, hai dúas características que eu digo sempre. É original, se diferencia de todo o produto que hai, e sobre todo ten unha intensidade e un sabor diferenciado. Non ten nada que ver, pero compite a un nivel tremendo. E vendemos unha cousa moi importante, vendemos terra. Vendemos terra que nos fallen a todos, non só nos fallen a razas, a todos. Tamén son da terra. Tamén son da terra. Non sei se nos irán normales para que logo podades falar todos ainda estando ele ou... Sí, contanos un pouquiño, Antonio, que diferencias atopas agora para o que non saiba destes produtos como cociñalos, que 4 pautas podes dar, é dicir, imagínate, lle regalo unha perna de cordeiro de ovella galega, ou un cabrito de cabra galega, ou un galo da raza galega de Mos, ou de calquera de tanto de bovino como de potro, que 4 para non estropealo ou para melloralo. Sí. Hai cousas que son... A ver, sí? Sí. Será estas. A ver, hai 4 cousiñas que son fundamentales, hai que entender que son carnes, son animales máis rústicos, moitas veces carnes con máis coláxeno, que é o que influye tamén na intensidade de sabor. É dicir, tu colles unha carne, por exemplo, vamos falar do galo, non? Un galo dos nosos ten unha cocción quizás un pelín máis prolongada porque ten bastante máis coláxeno, pero ten algo que só pasa en eses animales que teñen esas características. É dicir, comer un galo asado dos nosos e que se peguen os beitos do colágeno, eso non pasa nunha galiña industrial. Esa potencia, se che pega o sabor do paladar, a persistencia do sabor. Eu sempre digo, tomar un galo da casa de Mos ben criado, ben cebado, durante X meses, non ten nada que ver, non parece nin o mesmo animal que comer unha galiña industrial. Pasa o mesmo con casi todas as razas. Pero esa potencia, ese sabor marcado, que sabe, a xente di que sabe como de antes, como non vai saber como de antes, era o noso, e é o noso, e ten que seguir sendo o noso. Entón, sí que é verdad que hai certas coccións que son un pouco máis longas,
E despois hai noutras coccións máis cortas, por exemplo, como o que vamos facer hoxe, que o produto fala só. Hai grasa, hai integración de grasa, que é o importante é que a grasa está integrada, está infiltrada, e esa grasa da potencia, da sabor, da final, da untuosidade da moca tamén, con cal hai que traballarlo, pois, sabendo que tens un produto moi novo. Non podes facer unha carne moi pasada, un punto de cocción tamén, porque tamén a deixa seco, pero menos seco sempre do que deixarías unha carne industrial sen grasa. Desde o punto de vista de tenreiro, por exemplo, cando falamos desas carnes que teñen máis grasa integrada, pois a grasa ao final é o que aporta esa potencia. Si que é certo que pasa todo o contrario do que pasaría, por exemplo, pois nunha cocción prolongada, non? Canta máis grasa ten un produto, sobre todo se pensamos nun chuletón ou nunha chuleta, nun entrecote, máis tempo lle leva a avanzar, digamos, o punto de cocción. Potente, marcado, para caramelizar esa grasa externamente e por dentro, a pouco que teña un pouco de cocción, vai se desfacer. Nos cortes non ten ningún problema. Si que é certo que, bueno, cada corte ten o seu xeito, hai que facer os cortes como hai que facelos e demais. Pero no tema dos cortes, bueno, hoxe vamos a probar todo o animal. Veñen crocas, lonxas, babillas, parte do lomo, picañas, bueno, veñen todos os cortes, a un tocar un corte e outro tocar outro, pero bueno, ven un animal inteiro aquí de Gandería tras do río, aquí dos veciños de Loiva e demais, e entonces vamos a probar a ver como se vos gustan os cortes que temos propostos, que eu creo que vos van gustar máis. Vale, no potro, que diferencias hai entre a carne de potro e da vacuno, así, moi sinxelo, 4 pinceladas? Isto debe ser este ano, non? En Ortigueira, sí. Sí, Ortigueira. Isto é unha degustación deste ano que fixemos con o noso food truck, que facemos pequenas degustacións e coa carne de pollo, que, a ver, é unha carne sorprendente. A xente non veces di, bueno, se non está acostumbrada, sobre todo a xente urbanita que nunca probou e demais, que lle costa máis, pero é unha carne super sana, unha carne con un punto, bueno, un punto un pouco máis dulzón, quizáis, ainda que o animal que traemos hoxe ten un punto de grasa fabuloso. Cando veñen os animales con punto de grasa é tremendamente sorprendente. Eu sempre vacilo o tema de Adrián, a primeira vez que probou o potro non o sabía. Non o sabía. Estábamos un día tal, chico, vou fazer a comida e tal. E lle fixo unha chuleta, a verdad que viña moi ben, e probou unha, e dixo, esta cachena, non sei, está rica, pero é distinta. E dice, que está rica a cachena? E dice, sí, está bueno, no plato. Pero está rica, está distinto, pero te gusta? Sí, está buenísimo. Dixo, pues, non é Adrián, estamos falando dun jefe de cocina que está cansada. Claro, polo tamaño viña unha chuleta un pouco máis pequena, pero dixo, hostia, pues está espectacular. Bueno, e así empezamos a facer cousiñas tamén con polvo, elaboracións, tanto guisados como demais. A ver, decir que é unha carne super sana, vale, que ten un montón de ferro, unha carne desde o punto de vista nutritivo brutal, vale, as grasas que ten son moi saludables. Sí que é verdad que un animal con un poquinho de grasa na cocina agradecémoslo moitísimo a hora de potenciar e de que quite máis sabor, e despois as elaboracións tampouco son moi distintas ao que elaboramos unha canal de vaca. Moi bien, bueno, pois eu non sei se tú queres quedar liberado xa para ir á cociña e seguimos os demais. Vamos a empezar, porque unha cousa é que pasar aquí todo o tempo e outra cousa que fago mucho de todo. Claro, non, preferimos que vayas aquí para despois poder probar. Vos dixo seguir aquí, moitas gracias. Nos vemos aí. Gracias. Falo eu, queres? Sí. Bueno, pois, vou ir... Bueno, eu, como me ven presentarche, son un dos técnicos da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, tamén traballo para a Federación de Razas Autóctonas Españolas, pero neste caso vamos a falar de o que fai a Federación Galega, un pouquiño das razas, ainda que casi todos os que estades aquí as coñecedes perfectamente, pero sobre todo o tema de comercialización e por que puntos tocamos e potenciamos para que as ganaderías e os produtos de raza autóctona, creemos nós, desde o noso punto de vista, funciona mellor.
Bueno, esta foto que Antonio xa se foi, esta foi do ano aquí na Feira do Grelo, co equipo que ven o mismo que está hoxe, e estes son os pratos que se degustaron o ano pasado, que estaban moi bons, pero os de este ano xa estamos á expectativa. Ben, quen é a Federación de Razas Autóctonas de Galicia? Quen somos? Somos a Federación de Asociacións de Produtores, é dicir, os socios das asociacións son os propios produtores, e as asociacións están integradas dentro de Boaga, que leva 8 das 10 asociacións de raza autóctona en período de extinción que existe en Galicia. A maiores está a Cruga, que é a Asociación de Criadores de Raza Rubia Galega, pero a raza de Rubia Galega non está en período de extinción. Por tanto, o tratamento e a comercialización das razas autóctonas en período de extinción é diferente a da Rubia Galega, porque por cuantía de animais e de produto consideramos que a comercialización ten que ser máis diferenciada. Eles teñen máis produto, poden meter máis canales nos circuitos comerciais, digamos, estándar, pero aquí as razas autóctonas, o haber pouco censo de animal, tampouco compensa metelo polo circuito convencional, porque tampouco temos suficientes produtos para abastecer un mercado habitual. Aquí está, bueno, como vos decía, 8 das 10 asociacións de razas gandeiras de Galicia en período de extinción, e tamén colaboramos con Puraga, que aquí están os directivos, Miguel, que tamén é directivo de criador e directivo de Cachega, e tamén o presidente de Puraga. Moitos dos criadores que teñen unha raza non teñen unha, normalmente suelen ter varias. Entonces, o que se mete en razas autóctonas se engancha e se queda para toda a vida. Poderían dicilo eles mellor que nós, pero normalmente empezan por unha raza e ao final acaban con 3 ou 4 máis, e por algo será. Entre as razas que son moi beas e o sistema que creo que funciona, pois o que intentamos ser unha gran familia. A portada e o póster que fixo Barcala coas caricaturas das razas autóctonas galegas xa fan moitos anos, e un pouco introducimos que razas son. Pois das bovinas en extinción ou en ameaza temos 5, que son a cachena, a calderá, a friiresa, vianesa e liñá. Todas elas son de orixe da provincia de Ourense. Non sei se podedes ver agora polo sol, pero, bueno, a cachena estaría no que é a zona do Xurés, onde están as fragas do... iba a decir as fragas de Bombe. O Xurés é o do Xurés lindando con Portugal, que ali tamén eles teñen a súa propia raza. Realmente son primas irmáns, e a diferencia entre a raza galega e a portuguesa é que somos países distintos. E sí que é certo que de unhas décadas a esta parte, como se fai libro xenealóxico e un pouco selección de exemplares, hai unha pequena diferencia entre a deles e a nosa, pero realmente son razas moi parecidas, porque as razas non entenden de límites. A Limia, como o seu propio nome, a zona da Limia, era a vaca de traballo e deporte. Despois a friiresa, que está xusto á dereita das zonas de frieira, pegada tanto a Portugal como a zona de Zamora. Por riba a vianesa na zona de Viana do Bolo. A esquerda da vianesa a zona de Candelá, Castro Caldelas e a súa comarca, pegado xa a provincia sur de Lugo. E esas serían as áreas, digamos, de orixe. Cando se empezou a recuperar as razas autóctonas, que non foi coas asociacións, sino precisamente coa Xunta de Galicia, cando empezaron nos anos 90, había moi pouquiños exemplares. Pero nos anos 99-2000 se crearon as asociacións de raza autóctona, e gracias a eso se empezou a impulsar primeiro as ganaderías de raza autóctona, a subida de censos, e unha vez polo ano 2010-2012, como xa había bastantes exemplares, empezou a promocionar o que son os produtos da raza. Non ten moito sentido promocionar un produto se non tes animal. Por lo tanto, os primeiros anos a labor era subir censos,
e ter ganaderías suficientes. A partir de 2010-2012 se empezou a promocionar o produto tamén coa marca logotipo 100% raza autóctona, como veremos despois. Non me vou parar un pouco nas características dos animales, porque o mellor que podedes facer é ir a carpa onde temos as razas autóctonas, pese que non están todas as razas, pero é onde mellor se poden ver. A cachena é moi singular, é a raza máis pequena do mundo, digamos, que é unha raza gandeira. Si ven criadores como, por exemplo, Miguel en Ortigueira, e claro, a cachena naceu en unha zona que xurés, que son pedras, collos e retamas, é dicir, ten moi pouco que comer, entón é un animal que aproveita todo, é moi resiliente, se non ten alimento vive igual e se busca la vida, pero se lle das de comer, come como todos e crece como todos. Por lo tanto, cando saliu do xurés, tiña unha alzada moi pequeniña, seguramente os animais de Miguel e de outros criadores que os teñen agora, a alzada da cachena é bastante máis grande. E isto é porque o animal ten productividade, pero evidentemente os animais necesitan chicha para desarrollarse, igual que todos os animais, incluídos os humanos. E entonces, como podes ver, ten uns cornos moi característicos, ten unha cara preciosa, a mirada moi marcada, que ten os ollos hasta pintados con rímel, e os machos teñen, bueno, a papada e a barbada máis pronunciada, suelen ter o cuarto anterior máis oscuro, e todas, por certo, as morenas galegas, sabe alguén por que se chaman morenas galegas? A parte dos que xa o sabedes. As morenas galegas non é polo color da pele. Podería pensar a xente que son morenas porque son máis escuras, non. É polas mucosas, os beizos. Fixadevos que nos beizos son oscuros, inda que teñen unha aureola branca, teñen os beizos oscuros. Se vos fixades nunha rubia galega, os teñen rosados. De aí o nome de morena galega é rubia galega, é a forma de diferenciala, non tanto pola capa que ten o animal. E como podedes ver, por exemplo, nesta foto, son animales super rústicos, adaptados a calquer condición, e pasan o mellor con frío, como se pode ver nesta imaxe, que con moito calor. Son animales moi prolíficos, e desde logo teñen unha característica, non solamente a raza cachena, sino todas elas, non teñen problemas de partos, con un bon manexo e 4 condicións que lles poñas, eles responden moi ben, teñen moita longevidade e non teñen problemas ni de enfermidades ni de partos, que é unha das cousas a ter en conta cando se mete unha ganadería deste tipo. Miguel, bueno, Caxiqueira sola non o vexo, pero eles vos lo poden dicir, as visitas dos veterinarios son moi escasas, e iso é un factor a ter en conta en canto á produción e a economía da casa, é dicir, ingresos menos gastos. Tú, con un animal de raza, digamos, seleccionada, sí que é certo que vas ter máis kilos na canal, pero para producir un kilo desa canal de raza seleccionada vas ter que invertir moitos máis cartos, vas ter máis custes ao final, e entonces isto se trata de menos gastos. Non tanto do que vas vender, sino de o que vendes menos o que gastas. A candela, como vedes, ten a capa oscura, tamén ten os beizos negros con aureola blanca, que é unha característica que se diferencia, por exemplo, da vileña negra, que normalmente suelen ter toda a capa, incluídos os beizos oscuros. E, como característica curiosa, os becerros, cando nacen de capa clara, pero coa borla do rabo negro. E a medida que van crecendo, se van oscurecendo, hasta chegar a adultos, como vedes aí, que son negros completamente. Aquí se pode ver un xato que xa ten uns cantos meses e cada vez se oscurece máis. Son animales tamén con bon porte, un poquito máis grandes que a cachena,
e tamén son super rústicos. Paso rapidamente, bueno, como podedes ver, os machos son imponentes e, bueno, neste caso, tanto femia como macho son de capa oscura, pero normalmente as femias no resto de razas son un poquinho máis claras e os machos oscurecen. A raza frieiresa, de origen das frieiras, é un animal moi curioso, ten unha cabeza moi característica, cos cornos cara adiante e con unha perrera moi simpática que parece que apeinas, pero que son así. E andan moi curioso, como un andar moi balanceante. Andan como se fose unha modelo de pasarela. Tamén son moi rústicos e calquera destas razas, xa vos digo, non dá cero problemas, longevidade moi boa productividade, porque se levan moi ben o manexo e os partos, teñen mínimo un animal ao ano e sin problemas. A Limia é a raza máis grande que temos das autóctonas en período de extinción, ten unha alzada tanto como a rubia galega, si que se diferencia sobre todo no cuarto traseiro. Bueno, antes non tanto, porque a rubia galega era unha vaca que era tanto productiva para leite como para carne, pero en décadas de selección que fixeron de productoras de carne, moitos dos exemplares da rubia perderon as características leiteiras, pero a rubia galega, recordo a miña avoa de Monte, que tiña rubias que non eran culonas e era unha moi boa produtora de leite, amamantaba o becerro e máis facían queixos con eles, máis os utilizaban de traballo. Igual que a Limia, que tamén a utilizaban na zona da Limia para arrastre, traballo, para facer queixos e tamén para producir becerros. Os machos son impresionantes, non me vou parar nas características, porque se nos pide o tempo. E a última das razas en período de extinción, a vianesa, que é da zona de Viana, tamén o mismo. Son animales moi adaptados a alta montaña. Si os tes sembrados ao lado do mar, perfecto, pero si teñen que estar en alta montaña, non teñen problema ningún. Normalmente todas estas ganaderías non gardan os animais nas cuadras, viven no exterior, se acaso teñen algún resguardo do alpendre, algunha manga de manexo cando toca sanealos ou chapealos, pero son ganaderías que están en semi-extensivo e tamén hai unha ventaxa, posto que eles con que teñan comida, acceso a auga, se protexen moi ben, tanto das inclemencias como tamén do lobo. Outras razas galegas en período de extinción son a ovella galega, da cal temos aquí exemplares, Galiña de Mos, que este ano por o tema da gripe aviar non puideron traer exemplares de Galiña de Mos, cabalo de pura raza galega, que os vedes tamén aí nas corraletas que temos aí ao lado. Porco celta, que tamén é outra raza que temos galega, que é a raza de porco nosa, non vamos a falar hoxe do porco, pero é a raza de porco galega e a cabra galega. En canto a ovella galega, este sería un macho de ovella galega, ten os cornos moi característicos. A alzada da ovella galega son pequeniñas porque precisamente están adaptadas á climatoloxía de Galicia, non teñen problema de pederos, tamén son super prolíficas. É moi frecuente que teñan partos dobles e incluso algún triple. E a maioría das ovellas galegas que temos son de capa clara, pero tamén as hai de capa oscura. Isto sería un cordeiro de ovella galega e se diferencia respecto dos cordeiros en que aquí normalmente se crían os cordeiros hasta 3-4 meses e van a pasto. Os de Castilla normalmente os sacrificios se fai aos 45 días e son lechales, é dicir, non proban erva, solamente a leite da nai. Aquí neste caso mamarían,
pero tamén van a pasto e normalmente se sacrifican a maioría deles con 3-4 meses de vida e dan unhas canales entre 6-7 kilos e é moi característica a carne deles porque non sabe a cordeiro típico, o sabor ese forte que ten a carne de cordeiro non o ten e casualmente a xente que non lle gusta o cordeiro pois se proba un destes de ovella galega lle sole gustar porque non ten ese sabor a bravino. Este é un macho con os cornos impresionantes e en algúns casos incluso hai que cortarlos porque se lles clavan ou non ven. Entonces, bueno, xa teñen este macho, por exemplo, xa ten unhas cantos anos. Todas elas están ao exterior, tanto ovella galega como cabra galega como cabalo galego teñen bastantes problemas co lobo. A ver, normalmente as razas en perigo de extinción o teñen, pero as vacas deféndense. O cabalo non se defende, normalmente escapa, e as ovellas igual, co cal os ataques en zonas onde hai moito lobo si son un problema, co cal as ganaderías si que necesitan ter un volumen importante de mastíns para poder cuidalos e ainda así teñen bastantes problemas. Cabra galega, que é un animal moi sociable, tamén bastante travieso, porque o ano pasado que trouxemos as cabras, en canto nos descoidamos, antes de empezar bueno, que a carpa e a xente para poder ver as animais, cando nos demos de conta se escaparon e todos correndo polo medio do pobo para coller as cabras. Menos mal que conseguimos colleras, pois xa pensamos que se quedaban por aí soltas. Tiramontes, sí señor. Nada, estas son femias, as femias tamén teñen cornos e o macho ten evidentemente uns cornos bastante máis pronunciados. Este é un cabrito e tamén esta foto é cerca de Vigo. Vense perfectamente bueno, esta área de Vigo e ali hai ganaderías de cabra galega. Paso rapidamente a galiña de Mos, que é a raza que temos en Galicia considerada raza autóctona. Os pitiños cando nacen son amarelos. O macho ten tanto o macho como a femia ten unha cabeza moi característica que o diferencia do resto de razas españolas. Ten unha cresta en chicha, como vedes non é unha crista levantada. Isto se cree que é por que cando introduciron, que se cree que introduciron os celtas era porque eran razas combatientes, é dicir, utilizaban como galos de pelexa. As razas cando se utilizaban de pelexa teñen as cristas pequenas para non picarse, igual que as orelliñas tampouco son moi pronunciadas respecto de outras razas. É un animal moi corpulento, son animais grandes, o galo perfectamente chega aos 4 kilos peso vivo, 4,5, e con canales de 3,5, 4, dependendo dos exemplares. Teñen bastante dimorfismo sexual, é dicir, se diferencia moito o macho da femia. As femias son de cor leonada, como podedes ver aí, e as pitas non é unha foto de publicidade. É certo que están no exterior, porque a maioría destas pitas están en granxas de agricultura artesanal. E nas granxas de agricultura artesanal sí que teñen un sitio para guarecerse, pero polo día sempre están no exterior. É dicir, non son animais de agricultura industrial, non están nunha nave industrial. E isto é fundamental tanto pola calidade polo bienestar animal delas, pola calidade dos ovos e tamén pola frecuencia polo que poñen ovos. A xente que nos pregunta por que non hai ovos de galiña de Mos en inverno e en outubro e en novembro, porque as pitas poñen cuales. Canto máis luz hai, máis ovos poñen.
e en outubro, setembro, novembro teñen que facer a muda para despois empezar un ciclo outra vez a finais de decembro, principios de xaneiro, outra vez a produción de ovos. As pitas industriais o que lle fan é para engañalas, poñerlle luz artificial X horas do día da noite, non ven a natural, pois elas poñen en función da luz artificial que lles pos. Tamén é certo que as galiñas, igual que todas as femias, igual que as mulleres e todas as femias, temos un número de óvulos. Un ovo non deixa de ser un óvulo da galiña, polo tanto, non é que as pitas industriais teñan máis ovos que as nosas, sino que as estimulas para que den máis ovos no primeiro ano. De feito, as pitas industriais o segundo ano normalmente se desfan delas e estas pitas aguantan perfectamente 4 ou 5 anos ou que lles botes. Si que é certo que os primeiros anos sempre son os de maior produción, primeiro, segundo, terceiro ano, entón, se tú te dedicas a vender ovos, pois a partir do terceiro ano que faz é sacrificar a pita para ter unha pita de desvelle, porque encima estas pitas teñen moi boa carne unha vez as sacrificas, cousa que non pasa coas pitas industriais. Outra das razas é o cabalo de pura raza galega, son cabalos con pequena alzada, é o que lle chamaban antes un cabalo do monte e un cabalo que tamén está adaptado moi ben a nosa orografía. E tamén están no exterior Puraga, encargarse tamén de levar un logotipo 100% pura raza galega e tamén, ademais de un animal que é moi valioso para o monte porque o limpa, tamén produce carne para comer, que sobre todo fai décadas era moi típico na zona norte de Lugo e de Coruña a carne de cabalo. Pola sociedade que temos, que o cabalo agora máis ben en moitos casos de compañía, a carne de cabalo hai moita xente que é reticente a probala, pero merece a pena que a probedes porque é unha carne moi boa e ten moitas propiedades. Respecto, por exemplo, da carne de vacuno, ten moitísimo máis ferro, por exemplo. E como resumo de todas as características destas razas que poderíamos decir, porque son animais criados en extensivo, semi-extensivo, criados en explotacións de pequeno tamaño ou de tamaño intermedio, son explotacións que son rentables sempre cando teñas territorio, porque senón hai que comprar insumos e comida para darles para fora, e son animais de fácil manexo, son moi resistentes á climatoloxía, teñen moitísimos partos e son animales moi resistentes e moi lonxevos. E xa, para non enrollarme máis, porque creo que penso que xa vamos un pouco fora de tempo, que estrategias ten a Federación Boaga para comercializar os produtos, non solamente Boaga, sino tamén Puraga e a Soporcel. A promoción dos produtos, nós consideramos que, porque son razas en período de extinción, hai poucos exemplares, tocamos dous paus. Por unha parte, a promoción, incentivamos os produtores que teñan a promoción de produtos a través de circuitos cortos de comercialización ou de venda directa, aínda que hai xente que o fai polo circuito convencional, hai moitos produtores de vacuno que sacrifican en ternera gallega e non pasa nada, o animal é un gandeiro e ele decide como facelo, pero se tú queres ter unha rendabilidade non solamente como gandeiro, sino despois como comercializador, sempre é moi bo saltar o paso da ganadería e comercializar o teu propio produto. Así que, por unha parte, se estimula a promoción de produtos a través dos circuitos curtos e, por outra, tamén creemos que a marca individual é fundamental. Fai 3-4 décadas era moi típico beber o viño de mesa, que non tiña marca individual, non se sabía o que bebía. Ahora mesmo é rarísimo ver en calquer restaurante ou calquer tasca que che poñan un viño a granel. Normalmente ten a súa marca, tú podes pedir un Ribeira Sacra, pero de marca a que sexa.
pois aquí tamén consideramos que é moi importante non solamente vender unha ganadería de raza cachena de Candelá, sino a túa propia marca é fundamental, porque non todas as ganaderías traballan da mesma forma e o produto non é o mesmo. Entón é fundamental que o produtor traballe o que é o produto de raza, pero coa súa propia marca, e se estimule a promocionar a súa marca. Neste sentido, as feiras agrogandeiras e de promoción de produtos, como pode ser Semana Verde de Galicia, tamén en Xantar, en Ourense e tamén en feiras como temos hoxe nas Pontes, fixademos que sempre temos un animal vivo, pero tamén intentamos promocionar o que son os produtos da raza. E neste sentido, en 2015 naceu o logotipo 100% raza autóctona, que é un selo similar aos de calidade, é un selo que sacou o Ministerio de Agricultura de España e que, primeiramente, o pode solicitar as asociacións de raza autóctona coa súa raza. É dicir, a asociación xestiona o logotipo de raza autóctona e para que sirve este logo? Pois onde vexades os produtos con este logotipo coa súa raza correspondente, quere dicir que son realmente produtos de raza. Por que o fixemos? E por que tanto asociacións como federacións como produtores loitamos polo selo 100%? Para que evitar fraudes, e non solamente por eso, sino para que cando vende un produto, se diferencie. Si algo teñen estes produtos diferentes a outros, é precisamente a diferenciación, como decía antes Antonio. Estas carnes son moi diferentes e o produto é único, polo tanto, o potencial que ten este produto é a diferenciación. Marcas individuais, por exemplo, aquí nesta diapositiva que tedes aquí, isto foi en Silleda, no que se estimula a presentación do gandeiro falando da súa ganadería e tamén dos seus produtos. Por detrás, como vedes, está o stand de Tapirrazas, onde Antonio cociña os produtos, e neste caso se fixeron unha serie de degustacións no momento en que se iban presentando para os asistentes os pratos para degustar, eles iban falando da súa ganadería e de como se facía os pratos. Creemos que o futuro das razas e dos seus produtos é a marca propia, e neste sentido, como podedes ver aí, hai xa produtores, non todos, pero que teñen a súa propia marca co seu logotipo. Non fai falta registralos na oficina de patentes e marcas, pero sí é importante diferenciar o teu produto cando vendes ao cliente. A comercialización propia é un valor engadido para o criador. Neste caso, por exemplo, Juan Laje, que é un produtor de Ourense de Maceda, que ele saltou un paso máis, puxo a carnicería. Ten a ganadería, a carnicería, e tamén ten unha venta ambulante tamén coa súa carne. E, por exemplo, en feiras gastronómicas como a de Xantar, que é a Feira Internacional de Turismo en Ourense, aquí o Antonio, por exemplo, fai como 3 ou 4 anos que non participamos, pero antes tamén tiñamos restaurante, igual que en Tapirrazas en Ourense, onde se presentan os produtos, e donde é importante o turismo gastronómico. A xente de fora normalmente fai turismo polos monumentos, polo paisaxe, pero tamén pola gastronomía, e é un potencial que non podemos desaproveitar cando a xente de fora ven ao noso territorio. E despois tamén loitamos moito para que produtores e hosteleiros teñan sinerxias, como por exemplo a de Antonio ten, neste caso con Miguel de Ortigueira. Antonio é original de Pontedeume e Antonio está en Loiro, Ortigueira, e entonces crearon a sinerxia de que Antonio xa produce moita da súa, Miguel produce moita da súa produción antes de que naza, xa está apalabrada con Antonio. Isto é fundamental, porque tú así tes unha seguridade de que o teu produto vai sair adiante. Digo Miguel porque está aquí, pero moitos deles o fan. Por exemplo, o Monasterio fai incluso con restaurantes de fora, de Madrid,
el ten xa os seus clientes, co cal antes de ter os animais nados, tú casi xa tens o teu produto vendido, eso é importantísimo. E nada, moitas gracias por escoitarnos nesta charla e agora doulle paso a... Bueno, non sei se alguén de vos queredes preguntar algo, tedes alguna curiosidade antes de seguir con Alejandro. Non. Alejandro sorprendeume, bueno, fai uns meses coa subvención que tiñamos da Diputación de Coruña, fixemos unhas charlas aquí en Las Pontes e me dixo Elena, oye, me vai vir a Alejandro que traballa na oficina agraria e si non che importa, digo, non, hombre, e cando vin, digo, concho, pero si estudiaches conmigo na carreira. Estudiei contigo. Claro, o sea que foi unha grata sorpresa e nada. A mí tamén foi unha sorpresa toparme contigo aí nese encontro provocado por Elena. Hoxe veño, como diría que é actor secundario, porque o importante NISI, a Federación de Razas Autóctonas e Antonio. O que pasa é que, falando con Elena e co Concello, da importancia de que ten que ter unha oficina rural no seu entorno. As oficinas rurais somos os herdeiros maos da que era a extensión agraria. A extensión agraria tivo un papel fundamental no desarrollo das explotacións, sobre todo nos anos 80, a principios de 90. Hemos degenerado no tempo e agora, polo menos aquí, coa integración do Concello, intentar integrarnos nas actividades cos gandeiros e agricultores das comarcas para apoiar no máximo posible, polo menos dar soporte e visibilidade aos... Podes aí quitar iso? Non que sei. Vale, nada, pues sigo falando, a mí non me importa falar. Por iso, cando surgiu a oportunidade, non duvidei ni un minuto en decir que todas as feiras das Pontes aquí vai estar a oficina rural para estar con os produtores de mel, os produtores das razas autóctonas, algún gandeiro que foi vindo e que temos algún mozo futuro para incorporar en razas autóctonas. Considero que eso é máis importante. O faladoiro de Nisi, o faladoiro de Antonio, que este aquí Miguel, que este a xente que realmente está no territorio. Eso... Tú eres importante, ¿no? Sí. Eres un eslabón moi importante. Sí, sí. A administración é moi importante que se implique. Non, non vou explicarlo. De feito, o máis importante é primeiro explicar as cousas para que a xente entenda o que hai. Eso é o primeiro erro que se cometou co tempo. Por exemplo, onte tivemos unha xornada para intentar retomar a actividade da cooperativa de Capela. A primeira dúbida foi que a PAC, por exemplo, se explicou mal. A política agraria común hai que explicarla moito máis. E tamén ser a ferramenta de soporte. Antes, moitos mozos, pero eu tamén, que teño 45 anos, pero falando con canteiros máis maiores te decían con o papel que tiña a extensión agraria, cando levabas a facer visitas a outras explotacións, ese papel ten que retomarse pouco a pouco, seguro. Cando te van vindo pola oficina, xa vas vendo o tempo, son 16 anos de oficina rural, que, mira, ti te preguntan a Federación de Razas Autóctonas, vai a falar con Miguel, fala tal, porque se vas a ter unha raza autóctona, o primeiro é saber quen ten razas autóctonas, porque, claro, a ver como van a facer a incorporación. E logo dixestes unha cousa que me parece fundamental, que o futuro ten que ir á comercialización de proximidade, eso sin dúbida, o kilómetro cero, o consumo local. Nese eido estos eventos son fundamentais, é dicir, os produtores teñen que ter conciencia de que son empresas e que teñen que vender o produto. Aí en donde nós temos que dar a inclusión, enseñar con subvencións, potenciando o máximo posible, polo menos non dificultando as cousas. Eso sería o primeiro de todo. Xa non digo que, pois mira, mellor a un gandeiro non lle compensan os 3.000 euros da PAC, pero si lle compensan que non poñamos 50 paus nas rodas do carro, eso seguro.
E logo, a comercialización de proximidade, que non é por falar no meu libro, que diría aquele señor do programa da tele, é o obxecto da miña tese doctoral. A comercialización de proximidade vai ser un elemento chave na nova política agraria común de 2028. Vai ser tamén o futuro porque elimina, por exemplo, entre 2.700 e 3.500 kg de CO2 de cada produción gandeira agrícola que se fai sen ser de proximidade, en estudio feito real. Eso vaise pagar en esa disminución de CO2, es decir, se van pagar por kilo de CO2 retido na futura política agraria. Entón, eso é fundamental por iso, potenciar que a Federación de Grazas Autónomas faga estes eventos, que eles os teñen conciencia de que temos que vendernos. E aparte, vou decir unha cousa, somos galegos. Aquí vivimos na mellor región de España, que diría de Europa e parte do mundo. É dicir, aquí hai auga de sobra, temos unha calidad de herba espectacular, un horizonte orgánico de media de 60 centímetros. Cando ti falas, eu teño a tese doctoral de Madrid, e dis, madre mía, se sodes galegos, e aí tedes para producir todo o que queirades. Unha das cousas exemplares, cando eu coñecín a Cachena. Eu a Cachena non a coñecía, non me presentei formalmente, a Cachena son gales, cachenares, pero sí que non sabe, me contaban de como era a raza, e cando a ves en acción, con Cachena. Es decir, non cabe ninguna dúbida. A rubia, non vamos a menospreciar as rubias por morenas, porque logo temos polémicas aquí. Eu prefiro as morenas. A rubia é moi boa. A rubia é moi boa, pero a vaca cachena para o territorio galego de pasto arbustivo é fundamental. Nos mitade non, pero casi 45% dos pastos son pastos arbustivos, e ten que ser aproveitado. O pasto arbustivo se paga igual as subvencións, pero ten que ser aproveitado. A cachena é espectacular. Ademais, non os coñezo tanto porque non hai tanto produtor na comarca. Eu son como hobbit, aparte en tamaño casi tamén, pero estive na comarca casi todo o tempo. De feito, fago un chiste que eu estive en Santiago 2 anos e medio e digo que deixei Mordor para volver a comarca. Eso é o mellor que podo facer. Estar aquí, claro, ver, non hai tanto produtor, pero igual que probar o ovo de Apita de Mus ou probar o ovo de avícola de Castela de León, bueno, es que a outro pez para mollar o pan, se xa disfrutas vendo a calidade de produto. E nós como galegos temos a calidade de produto, a calidade do territorio. Non coñezo o Poldro, non o coñezo, a ver se o coñezo agora. Realmente é o que tamén traía unha presentación que me dá máis igual a dar uns 4 ou 5 pinceladas da nova PAC. Sí, sobre todo de cara ao Mercosur, temos que diferenciarnos, aí ten que facer unha aposta clara ao goberno nacional, que é o que ten as competencias, e tamén supoño que o goberno autonómico, de cara que para competir vamos a ter que diferenciarnos con un produto de calidade. Se nos vendemos a calidade de produto, non pode competir ninguén con nos, porque non hai naide que vaya a comparar. Que como se pode facer iso? Ou ben compensando económicamente a diferencia de prezo, é dicir, de cara ao mercado final, ou ben facendo campañas publicitarias moi boas, pero potenciadas con administrativamente, é dicir, de carácter institucional. Si queres Sí, contarvos, bueno, dixen de estar aquí tamén e contarvos un pouquiño, pero vou acercarme porque a miopía é o que tengo. Ven para aquí. A miopía é a idade, xa non me... O máis importante tamén que traía para falar, bueno, quitando que xa para concluir o que estaba dicindo, é iso, que temos que ter un pouco de respeto aos acordos que han fixado a Unión Europea, para mí un suicidio colectivo da Unión Europea, pero tamén temos que ter o tema de que pode ser unha oportunidade de cara a calidad de produto, de cara a comercialización de proximidade. Digo que é un cambio de época a nova política agraria porque vai pasar de ser unha política de axuda a ser unha política de estrategia.
vai fixar o clima e a sostenibilidade e vai a redefinir o seu modelo agrario. Todo isto pensando en que que Europa vai a seguir potenciando aos agricultores e gandeiros europeos, cosa que teño dúbidas. Pero vamos a pensar que sí, o objetivo principal da nova PAC serían estas 5 líneas, que é un apoio do agricultor. Apoio agricultor real porque hai a polémica do agricultor ficticio, xubilado, demais, e cual creo que van a aumentar o tema para potenciar o agricultor real. Principalmente vai dirixido a fixar agricultores mozos. Creo que neste eido sería fundamental que vaya ligado a axuda a vivenda, é dicir, que o agricultor mozo que se incorpore teña unha axuda ben para rehabilitar a súa casa tradicional no seu lugar onde vivía toda a súa familia, ou ben unha axuda ligada a alugueiro de vivenda barata dentro do catálogo de vivendas do rural. A agricultura baixa en carbono e a innovación e digitalización. Eso vai ser así, pero non pode ser posible se non se potencia a rede de internet rural. Mentras haxa un agricultor que teña que ir a parada do bus con un ordenador, con 2 sillas, con unha para dar internet ao teléfono, para dar a tal, para darle a outros animais, non pode haber digitalización posible. E eu diría outra cousa, é moi importante o esforzo que están facendo concellos e xunta en poñer a fibra, pero é máis importante se poñen antenas móviles para que poidas ir falando polo teléfono, e tanto os agricultores e os gandeiros que teñen que utilizar a oficina agraria virtual, se tú non tes cobertura de datos ni rede, pouco podemos facer. Quer dizer, hai cousas fundamentais que mellor con menos cartos se poden solucionar. Eu coincido totalmente, de feito, cando empezou todo isto, a primeira medida que tomei como oficina rural foi que non iban a aplicarlo nos novos agricultores. É dicir, se seguían facendo as cousas igual nas de oficina. O ben se lles facía coa chave 365, o ben se lles facía eu todos os trámites administrativos, porque non teña a posibilidade de facelos xa a sesión de dereitos, xa o que for. É dicir, porque non pode ser. Sí que é certo que se está facendo un esforzo de rede de 5G, non sei que rural, pero tens razón. Non haxa unha mellora e, sobre todo, unha cousa fundamental: formarvos na digitalización. É dicir, eso é a primeira medida tamén que temos que tomar, que agardo que camiñemos hacia aí. A PAC nova chamase medio rural vivo, se chaman realmente a palabra e queda moito máis bonita. As palabras están na Europa, quedan super guais, que ecoesquemas resilientes, queda super fácil. Eu creo que ninguén non saben o que é, porque moitos destes de Bruselas non pisaron a gandeiría desde que eu sei por experiencia. Estiven ali 8 meses e aparte de comer chocolate un pouco máis que en Bruselas que veres, entón é un pouco peculiar. Van a cambiar bastante porque é un fin progresivo dos dereitos históricos, é dicir, os dereitos de pago tal e como existen van a desaparecer. Fixarase un imagino con valor medio. Agardo que baseado tamén en temas históricos, porque senón, por exemplo, Galicia sería moi perxudicada, porque nós temos orixe nos nosos dereitos da cota láctea, cando a cota láctea era a cota láctea, e incluso eso se explicara moi mal, porque cando hubo un esforzo inversor moi potente de granjas comprando a cota, sabendo que a cota iba a desaparecer. Se se hubiera explicado que a cota iba a desaparecer, non hubieran feito ese esforzo inversor. Como digo sempre que a un galego lle din reconversión, bótate a temblar, porque a reconversión é redistribución. É dicir, ninguna política aplicada en Galicia de reconversión funcionou. Entón, cando dicen, vamos a reconvertir as cotas, pintaba mal e acertaría. E como son delitos moi potentes, agardo que manteñan un pouco a estructura histórica. Outro cambio é pagar por resultados ambientais. Prácticamente agora se está facendo con o que se chaman ecoreximes por un lado e as axudas agroambientais por outro. Isto saliu mal porque hubo moitos requisitos e hubo protestas, lógicamente, porque se explicaron mal os requisitos. Entón, ten dereito todo o mundo a protestar e
que non se apliquen como así ha pasado, es decir, todas as leis de fertilización sostible, todo eso non se pode aplicar porque non se explicaron. E non lle podes decir a unha persoa, tens que facer todo isto, pero como teño que facer todo isto xa? Si ninguén me explicou no tempo como teño que facer todo isto. Agardo que se van a empeñar unha medida desas, van a ser, van a pagar máis por elas, pero son voluntarias. Penso. E vai ter flexibilidade territorial. O mellor importante que a PAC verde, que é biodiversidade de carbono, insisto no carbono, por eso me encantou a parte que dixestes ti, comercialización de proximidade, crede no vosso produto. O vosso produto é o mellor produto que podedes ter, aparte de vos. A mí me encantaría de ter meu produto, ver a meu produto, é meu. E iso é maravilloso. Bueno, eu digo de meu coche, cando vexo o meu coche digo, meu, que bonito é. O pago del suelo por agua e o bienestar animal reforzado. E isto de ecosistemas, que é o que decía antes, os antigos pagos verdes, ahora ecosistemas. E dentro deste mundo novo da nova PAC, que falaba tamén con Isi antes do principio da charla, é que por lo menos sabemos seguro que as razas autóctonas van a estar presentes. Neste intre nun punto moi potente das axudas, moi potente de levar moitos cartos asimilados, moito máis que agora no agroambiental de razas autóctonas. Vai ser noutros sentidos, porque vai a ser transversal, o sea que vai a ir tanto a medidas de biodiversidade, xenética, porque é árbol xenealóxico, se pide libro de xenealogía, pero tamén vai a ser a ganadería sostible, as razas autóctonas en sí mesmas, pero sobre todo fundamental con a prevención de incendios. Decíamos antes, decías que campo tamén que comía retamas e tal, es que a casena o mellor que todo se haga xunto, é mellor que todo o sistema de prevención de incendios forestais, porque o preven en a zona. Nese sentido, Galicia vai ser o modelo fundamental, xa que vai ser con todas as razas que temos neste modelo de os sistemas extensivos resilientes que pongan. Neste sentido tamén unha última pincelada de Mercosur, que o que decía que vai entrar entrada de carne a baixo costo, eso sabemos que vai ser así. O que é peor non que se xa baixo costo, o que é peor é que vai entrar sen os mesmos obxectivos e presións, tanto de gandeiría como de temas veterinarios, que nos piden prácticamente se lle habéis dado un masaje a la vaca nese día os buenos días. Pois, neste sentido, que vai ser bo o produto local para evitar a competencia directa. A diferenciación é que crean as grandes superficies, sobre todo as grandes superficies galegas, teñen que implicarse nesa diferenciación. O produto, a superficie galega, vete a produto galego de calidad. E que non, o que vai a facer o señor Roix, posiblemente os podemos sospeitar todos o que vai facer o señor francés del campo e Carrefour, que se son franceses como que non hai amor, e pouco sexo, e non hai ni siquiera amor, nin cariño, pero van a facer os supermercados españois, agardo que potencien o produto español, pero o supermercado galego ten que potenciar esa diferenciación nosa e vender o produto a coste normal de carne galega. Agardo que fai. Nese eido tamén a administración debe de implicarse. De todas formas, perdón que che interrumpa, pero o gandeiro, polo menos os nosos das razas autóctonas, penso que non deben de esperar que as grandes superficies o entendan, non creo que vayan a entender eles que busquen o seu negocio, claro, por iso... porque penso que vai ser a vía, o mellor non a máis rápida, pero penso que é a máis segura, seguro. Pero por iso é moi importante que dices ese defeito, eros aquí, que aparte están con vos, e cando con Manolo fai alguna actividade que tenga todos os produtores ali, isto é espectacular. O Concello das Pontes crean isto, que vos estedes aquí, que tedes os produtores, que tedes un señor como Antonio a cociñar, que huele moi ben, que estar aquí, ainda que chova, é unha felicidade. E por iso, é un pouco máis teño que decir que agradecer o que estar aquí, e agardo que
podamos facer todo o posible desde a oficina rural para proteger aos nosos e daros as grazas. Gracias. E gracias por aturarme. Gracias a ti. Se nos parece, para aprovechar, porque a mellor tamén alguén se anima a opinar algo, pechemos un pouco a expectativa de futuro. Eu que son máis foráneo aquí, realmente, son casi urbanita, das Pontes, pero que non teño contacto co rural. Neste día estive falando, para falar esta feira con Alex, estive falando con Cintia, con xente, e saiu moito do kilómetro cero. E, sin embargo, como xornalista que recorriu moito a falar desa imaxe negativa de que o campo se queda sen xente, de que o campo morre, agora resulta que non me cadra. Isto do kilómetro cero, como se nos ven en riba coa PAC, porque de 2028 a 2024 temos unha PAC que dista moito, creo, deses obxectivos de garantir a rentabilidade das explotacións, de estabilidade. Por riba ia falar moito de Mercosur, con moito medo. Non sei ata que punto estaba falando de un risco ou dunha oportunidade. Como pensades vos que estás máis cerca do terreno? Eu creo que, hilando, falábamos antes, si tú como produtor teñas o produto que teñas ou a cantidade que teñas, te diferencias. A clave penso que está na diferenciación. Tú tens que diferenciar a túa marca, independentemente de que sexa raza cachena, rubia galega ou grelo. Pero se tú tens un bo produto, a clave está na túa marca e saltar e non esperar que as grandes distribuidoras veñen a pedirche o produto porque non o van a facer. Aparte, o problema que teñen as grandes distribuidoras é que normalmente para cerrar trato cos proveedores tú necesitas un mínimo de produto e non sempre en este tipo de razas se teñen. Moitas veces porque por estacionalidade, por exemplo, en cordeiros galegos e en cabritos galegos, as ganaderías traballan en parideras, que tú levas o macho ás femias e entonces as femias normalmente a vez, non sei se se coita ben, empreñan a vez e paren a vez, entonces tú tes os cabritos en paridera, que é o que se chama, non tes o produto todos os días do ano. Polo tanto, isto é importante telo, decirlo moi ben ao consumidor, é dicir, isto é como que vende percebes, tamén caso de Miguel, que é multifacético, é gandeiro, pero tamén é percebeiro, é dicir, tú non podes comer produto percebes todos os días. Pois coas razas autóctonas, e dependendo con que produtos, tamén é bon decirlle a xente que o mellor non tes ese produto todos os días, pero que cando o teñas é moi bon. E as grandes superficies eso non o van a entender porque eles o que queren van a números. Entonces, tú no lineal comprometes X produto nun tempo, se non o tes, tens un problema con eles. Por eso nós sempre intentamos que eles comercialicen por a súa conta. Sabes? Penso que é moi importante, porque se esperas a que outro che veña por o produto, eles van a poñer as condicións, non as van a poñer tú. Entón, eles, cantos máis intermediarios na cadea, peor. Todo intermediario quere ganar cartos, co cal o produtor, que o primeiro eslabón, sempre sabe perdente. Dicíades que o prezo xusto é un dos grandes problemas para os produtores do campo e creo que por aí non pita demasiado das cousas, que o prezo sexa máis xusto a partir destas novidades que pode haber, non? Non ten por que, eu coincido bastante coa opinión, é dicir, vai a ser máis difícil, en efecto, o prezo vai ser máis difícil seguro, porque van a baixar o contexto dos prezos internacionais, pero o máis importante é que se nós logramos esa diferenciación de produto en base a calidade do mesmo, vai haber certos consumidores que van a comprar ese produto seguro e vai haber consumidores novos que van a comprar ese produto que antes non o compraban. Pense xa por un carácter resiliente, como di, de comprar produto local, ou pense xa porque realmente vayan a comprobar que o produto é máis bo que o produto de fora, que van a facer seguro, porque é o que decía Antonio, nada máis meterlo na boca van a notar a diferencia
de una ternera argentina o de una oveja peruana, un producto local nuestro. Vamos a ver cómo va indo, pero sí, realmente igual fue unha oportunidade, un risco. Tamén coincido contigo de vendo a prensa, pois a veces parece que vamos ao precipicio, a ver se non caemos por el. O sea que hai que creer, sobre todo vendo aquí, que hai xente que é produtora local, que vai da man da Federación, eu me levo unha gran alegría. Penso que de todas formas, se me permitides, é importante diferenciar entre actores que teñen o seu produto artesanalmente, con ganadería sen extensivo, raza autóctona ou non, pero que miman o seu produto, de aqueles que traballan en intensivo. Lóxicamente, se tú tes unha granxa de polos ou de porcos ou en intensivo, tú vas a precio. Entonces, é importante tanto os custos como o precio que che pagan ao final da cadena, e tú non podes comercializar o teu produto en cales puntos de comercialización porque tes moita produción. Entonces, nese sentido, quen vai salir perdendo creo eu, cos produtos de Mercosur son aqueles que fan un produto estándar, que non se diferencian. Que tamén é un produto importante porque para comer hai que darlle a todo o mundo, e se fose solamente con razas autóctonas, os podo asegurar que non hai produto para todos eles. Entonces, o produto convencional tamén é importante, porque a xente ten un defecto que quere comer. Entonces, claro, pero queremos 3 veces ao día, se posible, boa comida. Claro, é importante comer. Entonces, si nese sentido, entendo os produtores que teñen unha granxa de intensivo que estén nerviosos, porque a túa granxa de intensivo pode facerse igualmente aquí en Galicia, que en Castilla, que en Andalucía, que en Argentina. Con a diferencia de tamaño, na que se ves perdendo, unha facenda argentina non me... E encima entendo tamén que protesten porque as condicións que se exixo ás ganaderías de aquí, tanto medioambientalmente como despois en temas de residuos, bueno, xa non digamos nos residuos veterinarios e nos medicamentos, pero bueno, tamén nestes países emerxentes cada vez máis se controla o tema de residuos medicamentosos, pero mellor non tanto en residuos medioambientais. Entonces, podo entender que os custos de produción ali sexan moito menores e a xente daqui se poña nerviosa porque, a fin ao cabo, eles teñen maiores custos. Entonces, de cara a unha ganadería que é convencional, si estarían normal que estén nerviosos, pero a xente que traballa un produto diferenciado e ten unha vía de comercialización distinta non tería por que ter ningún problema con o tema do Mercosur. Eu como consumidor sei que nunha grande superficie non teño acceso a ese produto do que estamos falando. De calquera xeito, máis importante que a calidade, penso que algo que dixeste aquí co que me quedo como consumidor, como persoa de fora, e poñerlle nome ás cousas. Unha vez lle pon nome a algo e cando vai buscar. Pode saber que é moi malo, pero se non sei que estou buscando a Pepe, pois a saber quen é Pepe dos que están aquí. Creo que dentro do que dixeste é moito bo, que é fundamental poñer nome ás cousas que a ciudadanía as identifica. Claro, por eso decía antes que é moi importante que diseñe o seu produto, que saiba que é serio, porque a mí me encantaría, eu de ser produtor, ver no súper o meu produto diría, mira tú aí, e aparte a valoración positiva, seguramente eu que conste que estaría pendente a ver que me compra, a ver que diu e a ver que lle parece, pero eso é o máis importante, que teñen o produto. E o estímulo que ten un produtor que diferencia o seu produto con aquel que vai a un caixón. O lineal, non é o mismo, porque tú é como se produces tornillos. Se non te diferencias, pois ao final a motivación que tes pois non é moita, pero se tú diferencias o teu produto, pois é un orgullo. En relación co que comentabas do kilómetro cero, cando fixemos enquisas a 3 bandas. Fixemos 250 quisas no concepto de tesi doctoral a produtores da comarca, máis ben da provincia de Coruña, toda Galicia, porque hai xente tamén de Lugo Ourense, que comentaban de 3 bandas, unha parte para empresas, outra parte para a administración pública e outra parte para os produtores. Todo o mundo, as 3 patas de banco, unha delas menos porque vive moi alonsada da realidade, non vou dicir,
pero realmente o que valoraban do kilómetro cero é a cercanía do produto, pero verse respaldada a súa marca nele. É dicir, eso é como Boabo Lineal, sei que aí está o produto de Miguel, está aí, porque, pero sobre todo, por exemplo, eso, pues, o carniceiro, donde ese carniceiro é donde deixo eu a miña carne. Entón, eu sei que vou a comprar aí porque está a carne dentro. Eso é o que eles destacaban máis. Sobre todo as empresas están, é dicir, eu vendo o produto local, por iso. Me sorprendeu moitísimo dúas cousas das empresas. Unha a distancia, que era valorativa, eu creía que va a ser decir 20 kilómetros, a xente dixo 50 a 100. Tamén é curioso que en Lugo, cando coñecían que a súa xente pensaban que o punto máis cercano era Santiago, cando o punto máis cercano é Ponferrada, en comercialización. Pero, sobre todo, sorprendeu-me eso, a resposta de cercanía. É para ti 1 kilómetro cero, cercanía. Por iso, gústame este punto que comentaba era antes, de ter a tua marca propia, vender o teu produto propio e demais. Pois xa para pechar, se os parece, porque vai ser a unha, logo se alguén quere comentar algo, evidentemente, si temos unha pregunta aí, unha intervención, un comentario. Si eu máis que unha pregunta era un comentario, precisamente, estou totalmente de acordo co que acaban de dicir eles do tema do Mercosur, pero eu, para unha comprensión maior para o mundo da cidade, a min gustaríame falar do tema dos viños. A revolución do mercado cárnico que está sucedendo agora, sobre todo cas pequenas producións con este kilómetro cero, con razas autóctonas, con marcas propias, a min lévame a recordar o que pasou co mundo dos viños nas últimas 2 décadas, 3 décadas, cando menos aquí en Galicia. Antes, cando íbamos a un bar, a xente o que pedía ponme un tinto, ou ponme un blanco. Eu normalmente agora, cando chegamos ao bar, pedimos marca. Normalmente me pos tal viño, ou cando menos, se é unha marca un pouco máis xenérica, pois pedimos un Ribeira Sacra, un Rías Baixas, ou cando menos pedimos variedade albariño, é dicir, xa empezamos a diferenciar con señas, xa non é un branco ou un tinto. Entón, para min, o caso que comentades, que estou de acordo, de Mercosur, eu vexo como unha oportunidade para este tipo de producións. Se eu tuvera un produto, vou falar, por exemplo, dunha granxa de polos industrial, unha granxa de polos industrial na que entran 50 ou 100.000 polos, as condicións nas que se crían eses animais son idénticas. Na Argentina, en Xinzo de Limia, nas Pontes, ou en Noruega. Eu meto nunha nave todos eses polos, doulle ao botón de temperatura, humidade, ventilación, etc. Xa está. Entón, eso é fácil de copiar. O que non é fácil de copiar é isto que temos aquí, razas autóctonas e territorio, o sistema de cría. Eso non é copiable. Entón, non lle temos que ter medo a nada. O albariño fai varias décadas estuvo a piques de desaparecer, hoxe está onde está, hoxe temos un viño Rías Baixas que pide todo Dios, uns Monterrey con Godellos, a unha Mencía coas súas marcas que xa imos pedindo os viños, é dicir, eu non lle vexo máis problema. Tería moito medo se eu fora un produtor de viño a granel, no cual simplemente meto viño a granel aquí, pode chegar ao mismo caso un viño a un precio baratísimo, €1, porque non compite. Cando temos uns produtos de calidade, eu non lle vexo máis iso. Quizás un tema que non tratamos e o mellor o que máis en período de extinción está son as ganaderías, o tema do relevo nacional, e ese sí que é un problema gordo. En 10 anos, posiblemente moitas das ganaderías que temos se vayan a pique. Entonces, o que sí hai que cuidar é o relevo generacional, como estimular a xente nova para que colla a ganadería de raza autóctona, e iso pasa por mellorar as condicións tanto do día a día, servizos. Se tú eres xente nova e pensas teus fillos, pois o primeiro que tens que ter son servizos para os teus fillos, transportes, unha serie de servicios que a comarca pode facer e que tes que fidelizar. E despois o tema da terra, é outro punto débil que en Galicia temos un problema grave, e é o tema do acceso á terra. Hai tal minifundio e hai tantos propietarios dos cales moitos non utilizan a súa terra e dos que ao mellor nin se sabe que existen,
que empezando pola administración e por todos nós teríamos que empezar a mobilizar esas terras, eu non sei moi ben como, pero mellor incentivar os propietarios de alguna forma para que cedan os seus terreos para a xente nova e que traballen, porque a día de hoxe moitas das axudas das que falaba Alex de mobilización de terras con regímenes e sobre todo compromisos se van ao garete se tú cando pola falta de terra tú comprometes unha X hectáreas, moitas delas non están en propiedade. Si de repente chega unha carta de catastro, como foi o caso, e chega aos propietarios unha carta de catastro conforme esa terra se está traballando e non queren que se traballe, la quitan e o gandeiro se queda sen terra, pero o mismo propietario tampouco fai nada pola terra. Entonces, nese sentido, había que premiar os que si acceden e o mellor, pois, tirar un pouco orellas, non sei de que forma, os que non fan nada con ela. Penso que é moi importante o tema de relevo generacional e de movilización de terras se queremos que as gandarías sigan. Só completar o que di, totalmente de acordo, de feito o que decía antes, a axuda de mozos, que é unha axuda que axudou moitos casos, non é viable se non vai ligada por un lado a vivenda, por outro lado, evidentemente, cando digo vivenda non digo vivenda de vivenda, digo vivenda de os servizos, é dicir, ti tens que ter servicio de autobús, incluso digo máis, guarderías, porque de feito, un dos problemas básicos cando se facían visitas que viñan a xente, non sabemos, temos que visitar unha explotación, lévame ti, cando eu estaba con todas as oficinas que mandaban ir de guía turístico, que decían que o problema que lle planteaban é onde deixo os nenos, como teño que ir tantas veces ás Pontes desde o lugar onde están. Ese é un problema, e outro problema é a terra en Galicia. A terra en Galicia é un problema. A carta de catastro provocou un desastre masivo, e sobre todo a moitos agricultores mozos, precisamente porque sembrou o medo, é dicir, como vanme quitar as terras. Non te van quitar nada, evidentemente, demais, pero aparte disso, sí que o galla que algún día xa poñamos en marcha a Lei de Recuperación de Terra de Galicia, que precisamente teñen estes mecanismos habilitados. O que pasa é que é unha lei que hai que poñer en marcha, o deixo aí. Sí, de todas, bueno, eu falo deste tema porque tamén levo explotacións nas que asesoramos en axudas PAC. Fai 2 semanas co director xeral, con Cerviño, tivemos unha charla ás entidades asesoras precisamente plantexándolle este problema tanto das cartas de catastro. Eles dicen que non depende deles, pero o certo é que a xente se queda sin as hectáreas e polas penalizacións se quedan sen axuda. E por outra parte, os propietarios, que hai moitos, por descoñecemento pensan que van perder os dereitos das súas terras. Entonces penso que por parte da administración unhas charlas, ben sexa a nivel concello, ben sexa polo vosso servizo, é bon explicarle aos propietarios cales son as ventaxas. De feito, mediante o tempo, xa están programadas charlas neste sentido de explicar ben a PAC no Concello de Capela, no Concello das Pontes. Non explicar a PAC, sino explicar as cousas. Non quero decir, vamos a dar a teoría, un ecorréxime en aquela medida, que non sei que, porque fala 2 minutos e sabes as caras caendo de sono todo o mundo. Non, sino decir, como tes que cobrar o ecorréxime, como tes que cobrar tal, porque é unha das cousas que se falou no FOGA, a mí fume ali como neno da oficina rural, que decían, e ti que opinas da oficina rural? Que non funcionamos. É dicir, porque o problema principal é que poden activar incluso medidas de incluir as listas de a xente que quita as parcelas ao que ten posto en catastro, eu a metía na lista de incendios forestales. Así para que xa lle vayan caendo controles. Pero bueno, temos unha pregunta aquí. Eu quería decir 2 cousas, non?
do que falabas tú, vivir no rural e vivir no rural. Vivir no rural, iso acabouse. Hai que pensar que iso é inviable hoxe en día, non? Vivir do rural sí que é factible. Vivir no rural é moi difícil porque, bueno, falamos, a xente nova que ten fillos non ten medios como para que os fillos podan vivir no rural. Ora, vivir do rural, sí. Para vivir do rural é moi importante que a administración tome medidas. E as medidas que falabas antes, propiedade, terras. O único que pode facer que a xente teña terras para funcionar é a administración. Como? Pues moi fácil. Expropiación. Moi fácil. Expropiación non. O igual impuestos. Que pasa? Que políticamente é difícil. Pero é moi fácil. O sea, tú tes fincas que están abandonadas e tal, que paguen un IBI de 20 a 30 euros, pues que pasen a pagar un IBI de 500 euros. E no momento que eu teño unha finca abandonada, que non me dá un peso, que me obligan a limpiala e tal, e que teña que, aparte de gastar 500 euros, teña que gastar os cartos en limpiala, cando hai un veciño que me alquile e que me paguen un reto, pues eso sí que pode ser factible. Pero políticamente é moi difícil porque son votos, evidentemente, non? A ver, son os vecinos o que dicen os alcaldes, que son os alcaldes que dicen os vecinos. Sí, pero bueno, a nivel isto ten que ser a nivel de administración, a nivel central. E depois outra cosa que tú dixetes, bueno, que xa temos algo de anos e canas, vivimos o tema das oficinas de extensión agraria, que eran unhas oficinas que sí que estaban para axudar o labrego e o gandeiro para mellorar, porque claro, daquela nos anos 70, 80, o gandeiro e o labrador eran xente pois que sabían un pouco que era traballar o terreno, de criar animales, pero sabían pouco máis. Pasamos de axudar a ser meros tramitadores de papeles. Entonces eu penso que hai un fallo moi grande, non? Hai que tramitar papeles, o gandeiro e o labrador meteronlle moita burocracia, moito papel, que quen o fai? As oficinas comarcales. Pero se fan eso non poden facer as outras cosas que eran para que estaban pensadas. Dúas cosas para acabar, non? Eu penso particularmente que vivir no rural acabouse. Podo ter a miña finca, a miña explotación a 4 km ou 5 daqui das Pontes e vivir nas Pontes tranquilamente. Vale, crío aquí en tal, teño todos os servicios, os meus fillos teñen guarderías, teñen colexios, teñen actividades, tal, porque se vives no rural e non tes medios, os chavales xogan en inferioridade de condicións. Se os pais non teñen medios para ter esas actividades deportivas, culturales e tal, entón iso acabou. Ora, vivir do rural é moi factible, nada máis. E respecto das administracións, xa que aproveitando o abuso, xa que estás aquí, Elena, penso que sodes moi importantes as administracións locais para ser un portavoz para, non solamente para os gandeiros, que eles xa están asesorados por todas partes, sino para os propietarios das terras. É moi importante que difundades ben que dereitos teñen eles e porque non sei de onde sacan que perden dereitos se lle deixan as terras aos gandeiros para traballalas. É moi importante que lle digades que é importante traballar as terras, e máis, as cartas de catastro que empezaron fai 2-3 anos, o que lles viñan a decir é que a súa propiedade se revalorizou porque está limpa. É dicir, é unha ventaxa que lle limpen a propiedade, non o contrario. Nada máis. Eu, antes de deixar a Elena, para complementar, eu, desde o meu punto de vista, Elena o sabe, sabe aquí tamén, eu vou voltar a ser asente de extensión agraria. Temos oficina que podemos permitirnos voltar ao territorio, temos o apoio das administracións, collo o gancho para facer incluso tamén apoiar as aplicacións do suelo agrario e da terra. Conto con vos, conto con a xente que queira vir hasta aquí para facer charlas da política agraria, tamén explicarvos a política agraria, explicarvos a importancia da terra, incluso para o usuario do EUME en xeral, non o tal. Eso tedes o meu apoio, o meu, de niño de oficina rural das Pontes, garantido. Por a parte de Boaga tamén, así que... Moitas gracias. Pues un pouco puedo aportar tamén dentro dos locais, porque se quería dicirvos que parece que tomamos unha correcta decisión, que ese compañeiro que estivo grabando íntegra charla e fixémoslo porque eu dixo, mira, non vai vir moita xente e creo que toda a xente sabe o que aquí se di. Imos a emitir a íntegra e eu creo, porque insisto, o veixo dende fora, que unha cousa aquí moi clara, que eu tiña
como todo mundo, a idea de que ten súa PAC en riba do pescozo moi complicada a partir do 2028. Aí están os datos, non hai nada que rebatir a que se van mermar os cartos, pero, sin embargo, vou coa idea de que queredes unha PAC, unhas administracións sinxelas e eficaces, sobre todo, que evidentemente tedes todo o dereito a vosas aportes económicos, pero me parece que esta charla, que a escoite se vai quedar con iso, que iso foi o que transmitiste. Eu me quedo con esa idea, non sei se tamén é para vos algo así. Elena? Sí, simplemente, bueno, como a misión de administración, como conselleira de promoción económica, de turismo, bueno, agradecervos primeiro a vosa participación. Unha xornada que queríamos que estivera no medio da feira para aproveitar a xente que vides ata aquí, que pase, que escoiten, que saiban que hai unha oficina rural, que hai unha asociación de federacións de razas autóctonas, que está Antonio aí, que están promocionando o produto. Sempre decimos, nos cursos que hai, que as administracións, dixéchelo antes, non sei se foi o Alex, que con que non dificultemos as cousas xa estamos facendo moito. É o que tenemos que chegar, é dicir, facilitarvos os que emprendedes, os que traballades no territorio, temos que conseguir que non que teñades as cousas máis fáciles, máis doadas, para nós poder disfrutar das carnes, poder disfrutar do produto. E agora falo como consumidora, que tamén está en nós a responsabilidade, cos nosas accións do día a día, como consumidores temos que ser capaces de identificar que estamos comendo pola nosa saúde, o primeiro, que estamos comendo, que produto compramos, como miman estes produtores e produtoras o produto, como cuidan. Entón, a responsabilidade individual é moi importante de cada un de nós, coas nosas accións, onde vamos mercar, a quen lle mercamos, como cociñamos o produto, como alimentamos as nosas familias, eso é esencial. E desde a administración, pois o compromiso, e cando atopa xente dinámica, que está en frente de institucións e que está en frente de asociacións, pois eu penso que entre todos colaborando, pois que chegaremos a facer mellor as cousas. Non me quero quedar con eso de que o rural está acabado para vivir, porque eu quero vivir no rural. No, xa sei. Para vivir. No. Claro. Do rural vives. Do rural vives. Pero temos que conseguir... Temos que conseguir que non haxa esa tendencia. Eu penso que hai que revertir iso, non valeirar o rural de servizos, que iso é esencial. Entonces, a xente que vivimos, temos a sorte de vivir no rural, que é maravilloso e que hai un futuro importante. E vamos a intentar facelo entre todos, consumidores individuais, administracións e federacións de razas autóctonas que están facendo unha labor moi grande. Simplemente quería facer esa cosa. Invita a todos a... Agora, tamén importante recuperar as forzas que está Auto aí coa degustación de tapas das razas autóctonas, podemos ir a degustalas e que a disfrutedes moito. Moitas grazas por participar.